Cultural Areas, iso sí, este Cerceda Manolo García costuma marcar moito máis cedo que antes. A semana pasada fixo o tanto da vitoria no minuto 1, en esta ocasión, no 14 marcou así, dese xeito, Óscar Martínez, golazo. Parabéns para este xogador que levaba 10 partidos sen ser titular. Volveu aí como un par de xornadas dunha lesión. Ten moitísima calidade Óscar Martínez e comezou a confirmalo aí. E mira a segunda metade de todas as oportunidades de Cultural Areas, case todas a balón parado. Primeiro esa de Ródicas en propia, despois outra de Sombri, despois veremos un par delas de Diego Couso. Así que pasou apuros o Cerceda, pero acabou gañando, como fai sempre, pola mínima, a base de eficiencia, e iso que xa ten moitos problemas coas lesións. De feito, Mariño foi operado esta xornada do menisco, pois puido gañar e pode manter ese pulso no liderado na terceira división. O Cultural é un equipo hoxe demostrou que quere salvarse, demostrou a súa agresividade e o partido era ese, non feo, pero o que tiñamos que tratar por todos os medios e conceder